Xa pensei que morrerades. Hai 2 horas que non vos escoito romper nada. A traidora! Ainda por riba tes a desfachatez de penetrar na miña humilde morada despois do que me fixeches. De que carallo estás a falar? De que? Listo? Con que credes que nos vayamos? ¡Comunidade de ratas! Se só che queda prenderlle lume ao edificio. Ademais, a miña amiga Rita está buscando un piso para alugar. E non estaría de máis que se viñera a viver debaixo do meu. Por que non saímos esta noite para celebralo? Supoño que por desgracia xa nos veremos no cumpleanos de Esteban. Como? Que Esteban? Que cumpleanos? O cumpleanos de Esteban Gómez esta noite no Safari. Está invitado todo Cristo. Hagas vos, polo que vexo. E non me extraña. Que? Estarás orgulloso, non? Onte na festa sí que vos lucíchedes. Ai, sí. Tú crees? Home, aínda por riba non te me poñas bobo porque che borro os ollos. Eu xa sabía que non ia desfacer nada bo. Pero por que sempre tes que tomar comigo? Ademais, non tomei nin siquiera unha copa. Non, pero lle fixestes tomar a Bruno bastante máis dunha copa. E por riba marchachedes e o deixachedes ali tirado. Bruno xa é maiorciño para saber o que fai. Ademais, para a tua información, cando marchamos, el quedaba bailando con un par de cachorros. Non me digas. Debíoche de ser xustiño antes de que fixera o striptease e despois de que montara o numeriño no servicio de señoritas.